A Covid e a situación de máxima alerta que vive Ribeira non será un problema para os Reis Magos de Oriente, que como é tradición visitan a localidade cada 5 de xaneiro. Aínda así, a súa chegada será diferente a de anos anteriores. Non haberá cabalgata polo casco urbano, e os reis desplazaránse en vehículos descapotables por todas as parroquias do municipio, para que ningún neno se quede sen regalo. O percorrido vai a ser lixeiro, de velocidade, van a ir en marcha sempre, non van a facer ningunha parada. Eso sí, van a ir avisando diante da comitiva real, digamos que vai a ir un coche diante, con música, cunha megafonía, e que vai a ir avisando pois desa inminente chegada tamén das súas majestades, non? Aínda así, dende o Concello piden que se extremen as precaucións e que se eviten as aglomeracións, manténdose a distancia de seguridade e levando sempre mascarilla. E nos piden encarecidamente que vos digamos, nenos e nenas de Ribeira, que o que non queren é aglomeracións. E o que os reyes queren este ano é que vos fixedes ben nese percorrido que van facer, vos fixedes ben por todas esas rúas polas que van a pasar, e que os que poidades velo desde a casa, que o vexades desde a casa, que os que vos teñades que desplazar á rúa do lado, á praza de enfrente, pois que así o fagades, pero que tratedes de estar todos pois dentro dos vosos barrios, dentro das vosas parroquias, e que así pois será moito máis doado para nós, moito máis seguro para toda a cidadanía de Ribeira, e que os reyes pois van a tratar de poder saludarvos a todos, de que os vexades, de mandarvos pois un bico polo aire. A comitiva, que partirá ao redor das 4 da tarde dende a zona da rúa Manzanares, estará acompañada polo GAEN, Protección Civil e Policía Local. Ao rematar todo o percorrido, os reis emitirán unha mensaxe en streaming que poderá seguirse por toda a veciñanza na canle de YouTube do Concello ou nas súas redes sociais.